Bueno, boas tardes e benvidos a esta nova cita deste encontro en modo conversa que organizamos desde a sección de Creación e Artes Visuais do Consello da Cultura Galega, un pouco ca idea de plantexar un espazo de diálogo e debate en torno a diferentes temas que incumben o mundo da arte e a creación plástica, non? Ben, ao longo das diferentes citas que tivemos dentro deste ámbito de modo conversa, pois puidemos escoitar as voces de moitos profesionais e creadores que aportaron os seus coñecementos e reflexións sobre temas moi diversos, non? Estruturas, espacios culturais, o ensino, a moda como creación e industria, o papel do comisario nos proxectos expositivos actuais que foi o anterior modo conversa. E hoxe imos debater sobre un tema, eu creo que tan amplo como complexo, que son as interrelacións entre creación plástica e a paisaxe. A verdade é que durante estes meses en que a nosa vida cotidián sufriu e está sufrindo, creo que un cambio tan profundo, non? Sen apenas relacións sociais, con moi escasas posibilidades de movernos e viaxar. Penso que o concepto de paisaxe interior e exterior, creo que adquire un significado quizáis moi distinto, non? Quizáis converte un pouco en anelo e, por extensión, agudiza a nosa capacidade de observarlo de outras maneiras, non? Penso que para un creador plástico iso é, sen dúbida, quizás moito máis complexo e profundo, non? Ben, para falar sobre todo isto, reflexionar, contamos coa presencia de tres profesionais que polo seu traballo e trayectoria penso que teñen moitas cousas que aportar e moitas cousas que contar, non? Ben, por unha banda, Manolo Paz. Hola Manolo e benvido. Manolo é un dos escultores ibéricos máis recoñecidos das últimas décadas, desde que a mediados dos anos 80 expón os seus traballos, bueno, pues, con o importantísimo galerista que foi Fernando Vijande, participando con él en ferias, exposicións de todo o mundo. A mediados dos anos 90 realiza o conxunto escultórico máis significativo, sin dúbida, de Galicia, a familia dos Menires, que falaremos despois disto, pois, pegado aquí na Coruña a Torre de Hércules, e que chegou a ser portada nada menos de revistas como National Geographic, non? Manolo foi Premio da Cultura Galega no 2016 e moitas das súas obras poden verse na súa propia fundación en Cambados, non? E atópase tamén en coleccións como a ENA, Centro Galega de Arte Contemporánea, Fundación Joan Miró de Palma de Mallorca, e neste ano, que acabamos de comenzar, acaba precisamente de inaugurar un conxunto escultórico na Cidade da Cultura. Manolo, de novo, benvido. E gracias por aceptar esta invitación do Consello. Por outro lado, David Barro. Hola, David, e tamén benvido a este modo conversa. É comisario de exposicións e director da Fundación Didac. Desde o ano 2006 é editor da revista Dardo, foi director xerente da Fundación Luis Xoane, asesor da Fundación Barrié e responsable da súa colección, crítico do cultural, da revista Lápiz, foi director da revista portuguesa Ar, Interesarche, e da revista Arte Parte, e tamén foi director artístico do espacio A Chocolatería de Santiago. Desde o ano 2015, profesor do Máster en Estudos Avanzados da Universidade de Salamanca e tamén do Máster en Xestión Cultural da Universidade Carlos III de Madrid. E, desde o ano 2018, colabora coa Axencia Galega de Innovación como asesor do Programa de Deseño para a Innovación 2020 e, desde o 2020, tamén é director de Artes e Innovación para o Summit MacBloom. Irene Grau, é doutora en Belas Artes pola Universidade Politécnica de Valencia. Irene, tamén benvida e moitas gracias por aceptar esta invitación para estar aquí con nós. No 2010 recibiu unha bolsa de excelencia académica e de 2011 a 2015 a bolsa FPU concedida polo Ministerio de Educación e Cultura e Deporte de España para desenvolver os seus estudos de doutoramento. A súa trayectoria é recoñecida nacional e internacionalmente por premios como Xeración 2018, bolsas de creación artística no estranxeiro, Natural Fenosa, Antigo MAC,
e Premio Mardel de Artes Visuais, no 2017, tamén o Premio Foto España ao Festival no 2015. O seu traballo mostrouse en múltiples exposicións, en institucións e galerías europeas e americanas como Madison Museum of Contemporary Art en Madison, a Galería Heike Straulock en Frankfurt e o Centro de Arte de Alcomendas en Madrid, así como exposicións tamén en Casa Forum ou a Casa Encendida en Madrid. Bueno, con este amplo e extraordinario currículum dos nosos poñentes, eu vou a facer unha serie de preguntas, a primeira un pouco dirixida a todos vós e logo xa dun modo máis particular. Bueno, a primeira cuestión é un pouco seguindo o enunciado da presentación desta xornada, un pouco seguindo e parafraseando a Luis Xoane, ¿no? Que dicía que a historia da arte nace con a primeira pedra que traballou o ser humano e que a historia da arte en Galicia ten a súa orixe nesas rocas gravadas para continuar esa condición pétrea dende a Idade Media hasta agora mesmo, non? Fai efectivamente a esa referencia a como a historia da arte aquí en Galicia ten esa raíz tan profunda na arte popular. Non? Ben, a pregunta que vai dirixida a todos vós é se considerades que hoxe en día estas formas da arte popular persisten nas nosas xeracións de artistas galegos e como están un pouco a evolucionar, se es que eso está pasando. Se queres, Irene, comenzamos por ti. Vale, yo creo que precisamente por mi condición de extranjera me resulta un poco más difícil meterme en harina. Lo que sí que creo es que simplemente que no se puede construir en el aire, ¿no? Siempre se necesita un firme, un pozo sobre el que se puedan construir las formas. Al fin y al cabo, el arte no deja de ser una expresión cultural que tiene sentido en una comunidad, ¿no? Entonces, quizás por aventurarme, yo sí que entiendo que hay ciertos artistas de mi generación que sí que de alguna manera retoman algunas manifestaciones más de arte popular o más relacionadas con eso. Por ejemplo, Julia Huete o Pablo Barreiro, a través de Luis Xoane, pueden haber bebido un poco de algunas formas, o bien con los tapices, o bien con la cerámica, o incluso Cristian García Bello, con las formas arquitectónicas del románico, del barroco, o en Xavier Golas, con otras formas artísticas más periféricas, ¿no? Más alejadas un poco del discurso establecido. Pero realmente tampoco sé muy bien cómo ampliar estas cuestiones. Sí que luego veo que hay un factor que se introduce, ¿no? en toda esta cuestión de la herencia cultural, que es actualmente el factor de la globalización, que realmente tú puedes estar influido por algo que se haga en la otra parte del mundo y no saber exactamente qué es lo que se está haciendo, qué es lo que está haciendo tu vecino, ¿no? Entonces, al final se convierte en algo mucho más complejo de rastrear a nivel de referencias culturales y de todas esas, cómo afectan, ¿no? Esas formas de arte más popular en las generaciones igual actual. Sí. David, ¿y qué opinas? ¿Cómo ves bueno, penso que Irene, a pesar de ser foránea, describiu a situación bastante ben, ¿no? É dicir, bueno, puso unha serie de exemplos de artistas co que non podo estar máis de acordo, ¿no? E realmente estou moi de acordo con todo o que dixo, ¿no? Bueno, eu creo que sí, que é algo que vai crecendo en estes momentos, ¿no? Que o mellor en algún momento se perdeu, porque, bueno, un pouco as modas da arte, como de calquer cosa, son un pouco como Guadiana, ¿no? Hai cosas que aparecen e desaparecen, pero penso que hai unha idiosincrasia galega, por exemplo, no caso galego, a condición atlántica ou a rural, por exemplo, a paisaxe do que vamos a falar hoxe é algo importante, ¿no? En Galicia. Por exemplo, a condición pétrea é algo que está en muros, que están valados, que está en catedrais, que está en cruceiros,
É dicir, non temos que irnos só ao presente para ver eso. Están no Mestre Mateo, están a Sorei, está, por suposto, en Manolo, en Leiro, en Silverio Rivas, é dicir, que a presencia do románico, do barroco, pode estar en Lamazares. Bueno, penso que hai temas que realmente se manteñen, por un lado. Por outro lado, hai unha inclinación, por exemplo, a paisaxe, ¿no? que dende Sotomayor e Llorens, por exemplo, a Seoane Colmeiro, incluso antes coa xeración do ente de Ovidio Murguía, bueno, Lamazares, tamén Manolo, Pamen Pereira, antes falaba Irene de Cristian, ¿no? A búsqueda da cor tamén penso que é unha cousa que se mantivo, ¿no? Pois dende Atlántica, por exemplo, ¿no? Dende o Novador, ¿no? Hai que pensar as búsquedas de Maside, ¿no? Ou Correa Corredoira, por exemplo, un gran paisaxista, ou Berta Cácamo, pero podíamos levar ao cine tamén, Lois Patiño, Carla Andrade, decir que realmente Álvaro Negro, penso que o vexo por aí detrás nun dos fondos, non sei se me equivoco, a expresividade das formas, o ritmo, unha especie de barroquismo que estaba en Reimundo, que está en Menchulamas, que esa expresividade das formas tamén estaría en Seoane, non? O círculo, o envolvente, é dicir, hai unha serie de características que penso que son comuns, ¿no? O propio humor, por exemplo, que é algo moi presente en Castelao, pero tamén no Mestre Mateo, se vamos para atrás, ou en Correa Corredoira, en Suso Fandiño, Manolo Moldes, é dicir, hai cousas, penso que a tradición agora, ademais, que está cotizando a alza, é dicir, non é un caso galego, agora, pois, hai 30 anos o que se consideraba caduco, como pode ser a cerámica, como podía ser os tapices, en estes momentos é o que é radicalmente moderno, non basta con ir a Arco para ver que os artistas máis contemporáneos pues, están realizando todo con eses procesos artesanais, non? Pero penso que esa presenza da tradición sí que é unha constante na arte galega, máis que noutras artes, non? Non lle estou chamando folclore nese sentido, sino o expresionismo que había en Atlántica, o primitivismo autóctono que hai, por exemplo, en Manolo, os materiais, ¿no? Como se recollen esos materiais, se falaba de Christian, pero podemos falar de Barbie, pero é algo que se perdeu no cambio de século. Eu penso que no cambio de século, se fixéramos este debate no 2000, 2001, 2002, diríamos o contrario, é dicir, que realmente se perdeu esa relación un pouco coas formas propias galegas, pero pola mesma razón que se pensamos, se decimos a alguén onde prefire expoñer, se nunha Caixa Blanca ou no Museo Carlos Maside, ou se todos os artistas máis novos dirían no Carlos Maside. Hai 20 anos todos dirían nunha Caixa Blanca, e o Maside estivo abandonado sin crear ese interese. Eu penso que hai unha, en certo modo, pois eso, unha volta, que hai unha parte de moda, pero que é algo que nunca se foi. É dicir, que realmente en estes momentos, ademais, unha cousa que o mellor nun momento non se veía como algo moderno, se ve como radicalmente moderno, co cal convida todavía moito máis a traballar esas formas. Pero eu penso que é algo que sempre se mantivo, e Galicia en particular, pois hai esas formas propias, esas formas de Seoane, esas formas que están na paisaxe, que están nos oficios, que están aí, decía él, para que saiba recollelas. E, bueno, un exemplo como Manolo, pois é quizáis un dos máis paradigmáticos. Efectivamente. Manolo, ti como ves isto? Que opinas? Bueno, eu estou totalmente de acordo co que falou Irene, que moitas veces tamén para ver isto. Hai no que ver desde afora. Nos que levamos aquí, bueno, pues prácticamente vivindo desde sempre, pois para min forma parte un pouco xa do meu ADN, non? Realmente aí temos os petroglifos, aí temos os castros, aí temos a Catedral de Santiago, e parece que non aí se mezcla todo, pero acaba sendo un arte con identidade, que realmente pois é o que se busca, ou eu que intento buscar nestes campos, pois é un arte actual, pero que teña identidade un pouco cos oficios, coa historia, non, da nosa terra, pero tamén que chegue a todas partes do mundo, actualizado. E, bueno, pois, despois o que falaba David, o que falaba aí en Irene, outra cousa moi importante é o paisaje que temos, porque nós temos un paisaje, aparte de ser pintórico, tamén moi escultórico, por ser grandes valles que ten, esas montañas, esa cosa que ten que todo é
digamos, unhas formas vivas e cheas de expresión. Sí, sí. Decía Tero Pedrallo que o mar, que o océano, que o Atlántico dominaba os procesos e as formas, non? E que realmente é algo que non está só na paisaxe, senón na maneira de concebir artísticamente en moitos casos esa paisaxe, non? Houbo durante moito tempo da historia pois esa intención de saber como podía ser esa arte galega, se había unha arte realmente idiosincrásica galega, que, como digo, por momentos se perdeu máis, non? Hai que pensar que, por exemplo, a Facultade de Belas Artes, cando comezou casi todos os artistas eran vascos, por exemplo, non? E unha maneira de traballar pois, eran linguaxes que se apoiaban moito máis en un Chomín Badiola, un Ángel Vados, que realmente nos artistas da xeración anterior, por exemplo, en Galicia, non? Pero realmente agora sí que penso que hai unha conexión moito máis con artistas como Seoane, con artistas como Maside, pero tamén con artistas como Manolo, ¿no? Que estaban aí nos anos 80 nun primeiro plano mellor nacional, e que en determinado momento pois non vamos a decir que se esqueceron, porque son artistas que estiveron aí, teñen unha importancia xa da historia, non? Pero é verdade que bueno, cando salen as xeracións, de certo modo, tratan de matar a xusto anterior, non? Ainda que logo, pois chega un momento que se recupera moito máis. Seguramente, se vemos a retrospectiva do que facían algúns artistas a esos finais dos 90 que fan hoxe, ten moito máis vínculo que no primeiro momento de ruptura, no? De ese lado máis académico que salía de Belas Artes. De alguna maneira se mira ao pasado con menos prexuicios, non? Quizáis, non? Irene, todo o teu traballo fala de pintura e paisaxe, de proceso e desplazamento, non? E unha gran parte da túa obra está influída polos paseos a través da natureza e a paisaxe, penso que tanto dentro como fora de Galicia, non? Gustaríamos de alguna maneira coñecer que aspectos consideras ti diferenciais ou específicos da paisaxe en Galicia e eso como influíu de algún xeito no teu traballo, na túa obra? Pues yo creo que se podrían nombrar muchos aspectos diferenciales o muchas cuestiones propias del territorio gallego, pero así las que posiblemente me han afectado o me afectan más a nivel personal, teniendo en cuenta que vengo de un paisaje mediterráneo, que bueno, el contraste con el Atlántico es bueno, tan bestia, ¿no? Las dos casi cuestiones así que yo más destacaría aquí, y más un día como hoy en Galicia, es el tema de la climatología, ¿no? Esta lluvia constante, ese cielo plomizo, gris y sin contrastes, y por otro lado es cómo afecta esa climatología a la generación de los bosques, ¿no? al bosque caduco, al bosque autóctono gallego. Entonces, por un lado, yo creo que la climatología me puede haber afectado como algo que también intuyo que le pasa a muchos artistas gallegos en esta cuestión más reflexiva, quizás más pausada, ¿no? Parece casi como un entorno que te invita más a parar, a pensar, a estar leyendo, ¿no? No siempre se puede estar ahí fuera con la acción. Y esta cuestión también de la ausencia o la escasez de sol, que hace también que haya pocos contrastes, bajos contrastes en lo que es el paisaje, sí que creo que ha tenido o puede tener algún tipo de repercusión en mi trabajo, ¿no? Porque realmente si me paro a ver trabajos que hacía antes de venir aquí, sí que quizás buscaba un poco más la cuestión esta del contraste, de la potencia visual, contraste cromático, mucho más fuerte, más potente que lo que ahora trabajo, que quizás es algo más pausado, mirando un poco más la cuestión más de una reflexión sobre algo y este tipo de cosas. Y luego, por otro lado, el tema del bosque, me refiero al bosque autóctono,
esta cuestión de los ciclos y cómo se percibe el paso de las estaciones, que es algo que en el bosque mediterráneo o en el paisaje mediterráneo no está tan presente, ¿no? Esa idea de cambio constante, ¿no? Como todo sigue siendo igual, pero cada segundo que vas es diferente. Y que es algo que realmente tiene que tener una influencia en mi trabajo, porque yo soy una persona que, por ejemplo, bueno, ahora desde la ventana veo el Monte Pedroso, que es como el que tenemos así en Santiago, más significativo dentro del concello, que ahora mismo no se puede salir, es lo único que se puede, bueno, transitar y demás. Y yo sí que voy todos los días, cuando no hay ciclogénesis explosiva, todos los días. Y bueno, sí que es esa percepción constante, ¿no? De los cambios en el bosque y cómo afecta esta cuestión que cada vez creo que está más presente en mi trabajo, que es esta idea de proceso. Cómo manifestar en la propia obra esta idea de cambio constante en relación también a la naturaleza, como una referencia que para mí es clave, pero también vinculado al propio proceso artístico y al propio proceso pictórico, ¿no? Esa idea de que se hagan visibles los cambios. Y también al final, pensando, me doy cuenta que cada vez el bosque, el elemento del árbol, está más presente en más trabajos de los que estoy haciendo que cuando vivía todavía en Valencia, ¿no? Hay muchos trabajos desde el 2016, que es cuando vine aquí, que empiezan a tener presente esa idea de proceso, ¿no? De alguna manera, digamos que ese bosque te ha influenciado, te has hecho un poco más intimista, te has hecho un poco más intimista quizás. Sí, y un poco también, bueno, casi esta cuestión que yo percibo como gallega, que sería esta cuestión más melancólica o cierto pesar igual en algunos procesos, ¿no? de pensamiento. Bueno, Manolo, gustaríanos que nos falaras de cales consideras as túas influencias fundamentais, no teu traballo, e sobre todo que falaras un pouco desa foto que valiu para anunciar esta xornada, que son esas culturas, esas familias de Menires, que é unha auténtica referencia tan icónica, ¿no? Nesta cidade da Coruña, tan familiar para o público, porque efectivamente esas familias de Menires evocan unhas formas que están efectivamente inscritas no patrimonio cultural dos galegos, non? Que falaras un pouco de todo iso, Manolo. Bueno, ese é un proxecto do 90, pensado un pouco no 93, que é curioso, porque se intenta crear un parque escultórico na Coruña, que esta parte desa idea. E bueno, pois eu di unha volta por ali e me puxo a piel de jaliña coa forza que tiña ali a naturaleza e como te podías enfrentar a naturaleza que había ali, da forza que tiña o mar, porque eso está metido dentro do mar. E vin que había outra cousa que era moi importante ali, que non se podía competir con ela, que era a Torre de Hércules. Porque se queres competir con eso, vas mal, porque sempre vas quedar ridículo, non? Efectivamente. E o que dando voltas, pois dixen, bueno, aquí tampouco non hai que facer nada, isto xa está feito. Agora habrá que crear un novo sitio para que a xente vaya ali. E aí foi onde me planteo pois varios sitios en donde podía intervenir. E había pensado en Punta Herminia, pero daquela en Punta Herminia non se podía, porque ainda estaban ali as baterías dos militares e todo isto. Pero despois estaba ali a zona de Dormideras e como que tiña moito misterio aquel, porque era tamén onde habían paseado bueno, no Campo da Rata, sí. Campo das Ratas, estaba o cementerio Moro ali ao lado tamén. Pero vin que era a entrada da ría, era a entrada para a Coruña, e creaba un bo
tiña bastante espacio para que respirar a obra, e eu creo que tampouco co presupuesto que temos para aquí iría ben facer este proxecto dos Menires. Pero ao principio foi moi difícil, porque como non había diñeiro, había que poñer menos menires ou reducilos. Isto era un proxecto de Eduardo Toba, do ingeniero. Sí, sí. Ele dicía, non, hai que poñer menos, porque non hai diñeiro. Ou facelo máis pequenos. Pero era un proxecto que, se o faz máis pequeno, queda ridículo, porque non dá, ainda é pequeno, así, pero ten o seu contenido, porque é unha obra para entrar dentro dela e crear unhas vibracións como ten que, unhas vibracións boas, que é o que ten que facer o arte, non sabes o que, pero que transmita algo aí que non sabes o que, pero o entende. Hai unha cousa que a alma o entende, non sabes que pasa aí, pero hai algo. E, bueno, pois, alá acabamos realizando o proxecto como eu quería desde o principio, que dixen, bueno, pues, xa que esta empresa aquí, estes contratan as grúas e todo isto, fanlle rebaixas, e a mí non me fan rebaixas. Así que eu digo, o proxecto, e vos poñendo os materiales. E ás veces hai maneiras tamén que se poden facer as cousas. Sempre hai que buscar fórmulas de poder facer as cousas para non reducir esa escala, senón, ao final, é mellor non facelo, porque queda ridículo, queda mal o artista e queda mal tamén o entorno. Bueno, a verdade é que conseguiches unha obra que é un auténtico icono na cidade, Bueno, na cidade e fora da cidade, absolutamente, Hai unha cousa que realmente tendín aí, que o arte, bueno, principalmente nas intervencións na naturaleza, o gran crítico é o tempo. Según pasa o tempo, hai obras que as borra e hai outras que co tempo millora. E creo que nesta conseguín. Absolutamente. Te direi que, ademais, calquer momento do ano, incluso te diría do día, pero sobre todo no verán, na primavera, cando os días son máis longos, hai sempre moita xente ali, e xente que acaricia as pedras. Entón, penso que iso é unha maneira de encherse de enerxía e de contactar con elas. O feito de que a xente quera acaricialas, e quera pasar a man e ver a través de aqueles espazos, ver o horizonte. A verdade que penso que é unha obra magnífica. Magnífica. É unha obra para sentir, que fai sentir. Despois hai unha cousa aí tamén que non nos damos conta, e o noso ollo ve en horizontal. E aí o horizonte é o mar que se funde co cielo, que é o nivel máis grande. E iso que ven nos ventanucos, iso tamén nos dá moito equilibrio na mente, mirando por esos ventanucos, que é como enmarcar o paisaje. Efectivamente. Falabas, Manolo, hai tempo de que todas as paisaxes son aproveitables, e tamén falabas desta obra dos Menires dicindo que parecía que levaba aí toda a vida, e é verdade, non? Ademais, todos sabemos que se vai a quedar aí toda a vida, porque se unha obra vai a pasar a historia da nosa xeración, que pasa a historia unha obra de arte, vai a ser a familia de Menires, non? Eso é o nome de Manolo, non? Pero sí que falabas moitas veces de que semella que está habitada, non? Que incluso ten as ventás, que os nosos antepasados pasaron por ali, e hai esa sensación, non? Que penso que ten moito que ver con eso que dis de que o crítico é o tempo tamén. Sí, e despois tamén está aí, tampouco non é por esporruñar, que non me gusta nada na historia, pero tamén eses huecos e a ausencia da xente que pasaron nos ali tamén un pouco polo paseo, por unhas circunstancias, non terribles. Sí. Digamos que lle falta, pero é unha ausencia, pero ao mesmo tempo haber unha ventana para o futuro. Moi ben, Manolo, a verdad que conseguiches aí unha peza maravillosa. David, hoxe en día hai un pouco a tendencia de que algunhas fundacións e galerías abran espazos no ámbito rural, non? Por exemplo, Hauser and Birr planea abrir un espacio, creo, no antigo hospital da Isla do Rei no Porto de Mahón, en Menorca, fundacións sin máis lonxe como a de Manolo Paz,
ou a Fundación Cerezales en León. Non? Entón, digamos que isto deixa un pouco de deixar de amosar as obras nun entorno urbano para facelo xa un espacio máis directo co entorno natural e a paisaxe. Ti crees que podría ter posibilidades de éxito isto de poñer máis iniciativas un pouco no sentido da Fundación de Manolo en Galicia? Hombre, eso sen dúbida, non? Bueno, creo que se tratan de experiencias moi distintas, non? Con fins e objetivos moi diferentes as que falamos, non? Por un lado está unha aposta estratégica comercial, por outro unha resposta a unha necesidade logística e unha oportunidade única que é o caso de Manolo, non? Por un lado hai unha logística porque é unha fundación que nace dun taller, o sea, o seu taller xa estaba aí, o seu obradoiro de traballo, e o seu obradoiro crece e ten que crecer, non? Entón, que mellor que poder crecer e ao mesmo tempo ter esa visibilidade e a partir de aí pois vai nacendo a fundación, pois como nacen as esculturas que parecen que como plantar patacas, non? Parece que nacen cunha naturalidade como si estivera Manolo facendo pois cada ano unha horta nova nunha parcela e vai crecendo, non? E logo, bueno, pois no caso de Cerezales, pois é unha labor de mecenazgo, no? que aportou, pois, que atopou a súa singularidade. Pero, por exemplo, de caso de Hausen and Wirth, xa é tamén unha cousa, unha estrategia comercial un pouco tamén polo que decía, porque en estos momentos hai unha tendencia ao rural, clarísima, e unha tendencia tamén a abrir certos espazos en lugares periféricos, en este caso, moitas veces, pois, bueno, periférico, Mahón, pois tampouco é tanto, porque cando se vai a comercializar aí, que son 2 meses en verán, pois está todo o mundo por alá. No? Eu penso que en Galicia é un lugar excelente para poder armar estas cousas, no? Pero a realidade que tamén é como se sufragan, en certo modo, económicamente estas... eu vexo a Fundación Manolo Paz co empeño que puxeron nela tanto Manolo como Julia, ¿no? As actividades que poden facer ali, pensamos no apoio público é realmente escaso, prácticamente inexistente, ¿no? É dicir, é unha cousa feita por un artista e unha directora da fundación nun entorno único onde a mí me decía Álvaro Siza, e unha vez estábamos cenando, cando lle deron o premio, decía David, pero Manolo é un paisaxista. Eu pensaba que era un escultor, pero realmente un paisaxista. E realmente, e claro, non está dicendo calquera, está dicendo un grandísimo paisaxista como Álvaro Siza. Pero eso, temos unha fundación única, o apoio á visibilidade que lle damos dende Galicia para fora a Fundación Manolo Paz, pois para min é escaso para o valor que ten. É un dos poucos lugares que sempre recomendo en Galicia, porque sei que todo o mundo que pase por ali vai a quedar agradecido de que eu lle recomendara eso, non? Porque por moita expectativa que te fagas, cando chegas á fundación, pois realmente a experiencia supera, non? Pero claro que ese tipo de iniciativas penso que serían fantásticas. En Galicia temos as condicións, e o vemos neste momento pandémico, onde o que eran problemas para Galicia en certo modo poden ser virtudes con respecto a outros territorios, ¿no? A nivel de paisaxe e de calidade de poder disfrutar esa paisaxe. É unha pena que non haxa máis iniciativas como as de Manolo, verdad que non é fácil, pero penso que podría ser un dos territorios onde este tipo de iniciativas tiveran moito máis sentidos que o mellor tener tantas, cada vez xa son menos, non? Porque antes tiñamos quizáis moitas máis infraestructuras das que podíamos casi visitar, en estes momentos, pois realmente non desgraciadamente nos imos quedándonos en fundacións, sen moitos centros, en museos como MAC, penso que irán surdindo. Nós, dende a Fundación Didac, por exemplo, estamos traballando coa Fundación Gabeiras e coa Fundación Paideia nun proxecto que se chama Rural Lab, que para un proxecto de innovación para el rural, para traballar con artistas e con diseñadores
para a través dos procesos artísticos pues, poder, bueno, dunha maneira participada e colectiva, poder levar, o sea, que esa creatividade poda transformarse en competitividade para o rural, ¿no? É dicir, traballando con empresas e eso, estamos nunha fase cero. Este ano foi seleccionado o proxecto polo Ministerio de Cultura e por Medialab Prado para darlle un pouco de sentido a esa fase cero nun taller que fixemos de Rural Experimenta. E, bueno, un pouco loitar contra esa ruína do paisaxe, tanto natural como arquitectónico, que a veces temos, ¿no? Proponiendo unha recuperación funcional, esa transmisión xeneracional de coñecemento, que un pouco que falábamos cando falaba Seoane, ¿no? Seoane estaba moi preocupado en todas as súas facetas de poder mostrar ese pasado, de facer casi como que a tradición oral pues, se traduxera de algún modo no mundo das artes, pero eu penso que os artistas poden aportar algo que as empresas, por exemplo, por agora non ven, ¿no? É dicir, o artista que traballa os procesos ten unha capacidade que destaca por encima de todos, ten unha capacidade de cuestionar o mundo. E esa capacidade de cuestionar o mundo que moito tempo estuvo unido á ciencia, salvo que o século XX foi un pouco máis dividido, pensemos en Leonardo, ¿no? É dicir, el cuestionaba e logo solucionaba, ¿no? Digamos, pero ese cuestionamento que tienen os artistas, esa maneira de traballar os procesos artísticos poden ser unha fórmula brutal para o desenvolvemento e para o emprendimento, se realmente unidos con diseñadores, unidos con empresas, pois usan esa creatividade para vincularse coa ciencia, coa tecnoloxía e coa empresa, que realmente ao final os negocios son os que teñen a capacidade real de cambiar o mundo, non? É dicir, penso que aí o rural ten moito que decir, non? E traballar coa paisaxe é algo fundamental en Galicia, é o noso material, é a nosa canteira. Agora estamos presentando en Madrid a obra Os mares do mundo de Manolo Paz no Centro Conde Duque, que hoy mesmo foi aberto ao público e presentada nun contexto dun festival, Mad Blue, e realmente a xente se quedaba sorprendido por como olía o mar, ¿no? E como as redes, claro, algo que nos vemos nos portos, en Madrid levar o mar a Madrid, ¿no? Non sei se Manolo quere explicar un pouco de que se trata esta peza maravillosa, pero realmente ese vínculo coa paisaxe, esa capacidade que temos de ter unha paisaxe inteira, pero non para explotar, senón para traballar, eu penso que a metáfora, en certo modo, da innovación non debería ser a enxeñería, debería ser un mecánico, como temos normalmente, senón debería ser un xardineiro, porque precisamente esta maneira de empezar a traballar con respecto ao ecosistema, a paisaxe, como traballan artistas como Irene, como traballan artistas como Manolo, é dicir, é o futuro, non? Moito máis, non? Cuestionando un pouco por que usamos un material, non debe valer calquer cosa para un fin artístico, é dicir, ao mellor temos que pensar moito máis os procesos, pensar como se fan esos procesos, e nese sentido esa relación coa natural e coa natureza cada vez vai a ser máis clave, non? Porque a arte non pode estar fora da Xenda 2030 e do mundo, en certo modo, da economía circular, e todas as preocupacións que hoxe teñen que estar integradas na sociedade. Sí, eu penso que tamén a nosa vida diaria vai a ser moi importante. Bueno, Manolo, un pouco por alusións, falarnos desa peza que inauguraches hoxe en Madrid e que pudemos ver en Cambados, tan fermosa. Esa peza que ule a mar, ule a redes, a pesca. Bueno, xa leva tempo, había unha exposición que había feito en Pilar Miró, en Palma de Mallorca, que tamén se titulaba así, A dónde llega el mar? E o mar chega a todas partes do mundo. Pero a terra linda co mar. Bueno, pero despois, incluso había feito unha instalación con cordas de batea, que era como crear un paisaje debaixo da agua, non? Pero agora fun un pouco máis porque conocín ali un
en Boiro, un sitio reciclan as redes, me chamou moitísima atención. Bueno, conocín antes cando fun a buscar as cordas de batea por unha exposición que tuvemos no Museo de Pontevedra. E chamou a atención da iniciativa que me sorprendeu que os gallegos teñan iniciativas como como é o Grupo Chicolino, de reciclar as redes que andan, cando non sirven, pois se van cordas de batea, despois buscarlle unha segunda vida, que non queden no mar, porque no mar están facendo moito daño. Pero, sin embargo, traendas para a terra, despois de haber collido peixes e todo o que veu nelas, darlle unha segunda vida, que é reciclar. E iso é o futuro que, se queremos seguir vivindo na naturaleza, é o que nos axudará a convivir con eso. Se reciclamos, é o futuro. Se non reciclamos, pois é comida para hoxe e fan para mañá. E isto é a parte isto que é moi importantísimo. Hai outra cousa que a nivel plástico é moi plástico, porque ten moito color, ten moita alegría. Dado que son como hai tantos colores, esos son trampas que se lle fan aos peixes, porque o que fan é para engañalos, as mesmas redes son do mesmo color que a agua, e aí onde quedan atrapados se colle. Por eso que aí están os mares do mundo, que son, hai moitísimos colores. Nestas obras pois se pode ver un pouco esa, incluso a alegría de colores, porque como son blandas e en Cefiñáns dabanlle, por exemplo, este ano pola circunstancia non pudo haber a festa do Albariño, como cantidad de outras, como, bueno, todo o que está pasando. E aí eu vi que esa plaza estaba no Brán, sempre tiña alegría, había festas, bueno, todo isto, barracas, todo. E dixen, bueno, aquí hai que meterlle un pouco de alegría. Cal é a alegría? Pois poñerlle color, non? Que é o que hai nas festas casi sempre. E, bueno, pois conseguirlo. E aquí no Conde Duque tamén, porque é unha estrutura moi rígida. A ser tan rígida, pois que non deshumanízase. E o que fixen, pois, poñerlle esa parte ese gran rectángulo de colores, pero non é rígida, son blandos, como que vai caíndo a pintura, que son as redes que se van desfacendo unhas por encima de outras. E, bueno, pois, a parte desa, pois, é mandar un recado de que vayamos reciclando, e ese é o futuro para a terra e todos que vivamos nela. Se podemos ayudarnos, eso, pois ela nos vai axudar a nos. Lo curioso, perdón. No, fala, Irene. No, digo que lo curioso quizás es cómo se va a leer esa obra en Madrid, ¿no? Porque sí que es cierto que en Cambados puede ser como un elemento reconocible en general para todos los que pasen por allí, pero en Madrid quizás es un elemento más extraño, ¿no? Entonces, esa diferenciación de algo que aquí puede funcionar dentro de su contexto de una manera determinada, cómo se va a leer cuando lo sacas de ese contexto, cuando vas a Madrid, lo llevas, y esa relación con el mar, que es mucho más particular, ¿no? Respecto a la ciudad. Justamente, Irene, realmente hoy por la mañana decían, bueno, esto huele a mar, porque parecía que venían las redes. Pero penso que incluso a recepción aquí é incluso mellor, ¿no? Porque cando leen o que é, cando se dan conta de como está feito ese traballo, ¿no? Ao principio, cando te achegas é como unha peza minimalista, como esta peza que ten Donald Judd no MoMA, pero ao mesmo tempo moi pobre, porque con un material máis pobre que, como di Manolo, se desfai, ¿no? Acaba sendo pictórico, pero cando leen, ven que son as redes, ven que toda a historia desas cores do mundo, se sorprenden.
o que pasaba en Cambados é que algunha xente incluso decía, pero Manolo, pero onde están as esculturas? ¿No? Lle decían, moita xente pensaba que incluso eran as bases, se lle daba menos valor porque todo o mundo está máis acostumado a ver esas redes, ¿no? Entón decía, joder, Manolo, aquí onde están os traballos? Porque estos son as redes que... Entón, eu penso que incluso conceptualmente esa idea de levar o mar a Madrid, de que un océano ou de calquera cousa no sentido de sustentabilidade comeza en un mesmo, ¿no? É dicir, independentemente que ti vives en Madrid, as túas decisiones afectan incluso ao océano, ¿no? Esa idea de poder levar o océano a Madrid en certo modo en forma de peza para concienciar e para falar de todo eso, eu penso que incluso ten máis sentido porque para nós é algo pois moito máis propio e que en certo modo pois o mellor en Cambados pois para unha xente perde originalidade, para min non, eu non son de Porto e nunca tiña visto mellor tantas redes xuntas e moito menos postas en unha escultura, pero moita xente sí, ¿no? E de feito esos comentarios non estou inventando, é dicir, que había xente que llegou incluso a enfadarse e decir, pero isto que aquí faltan as esculturas, ¿no? Eso pode decirlo Manolo ben, ¿no? A veces cando tes as cousas tan cerca, non as valoras, porque isto tamén pasa moitas veces tamén co que estábamos falando de Galicia, moitas veces para valorar o que temos, moitas veces tamén hai que salir afora e ver outras cousas para poder valorar o que temos. E temos unha gran región. A Irene decía unha cousa interesante. Eu sempre dixo que Galicia é unha nube de pedra que flota. Que é o que decía Irene, cando está todo nieblado, cando está plomizo o paisaje, todo eso, iso que nos fai é reflexionar, pensar moito. Decía Leonardo da Vinci daquela que para facer espectáculos era o verán, pero para crear era o inverno, porque había menos luz e aí quen traballa é máis a imaginación. Que bonito, que bonito, que bonito. Bueno, eu agora os faría os tres, empezamos con unha cuestión un pouco para os tres e agora tamén gustaría un pouco rematar tamén con unha cuestión para os tres que ten un pouco que ver con como vedes desde as vosas implicacións profesionais, no, co mundo da arte e a cultura, a xestión, no caso de David, pois o futuro próximo tras todo o que está a significar todo o que estamos vivindo, non? Todos esos cambios que estamos vivindo nos hábitos de vida e un pouco ese futuro que vemos que vai a ser, pois penso que é moi diferente, non? Do que vivimos e do que estamos vivindo agora, non? E aí non sei, Irene, ti como ves isto desde a túa perspectiva? Me parece complejo ahora mismo de adivinar, ¿no?, cuál va a ser el resultado final de todo esto. Lo que sí que veo es que hay quizás un aprendizaje fundamental desde mi punto de vista, que es un poco ralentizar los procesos. Quizás estábamos produciendo quizás demasiado rápido, demasiadas cosas. No sé si quizás estaría bien un poco pararse y aprovechar este tiempo para pensar si esa es la velocidad a la que queremos, esa es la velocidad a la que se puede ir, sin matar finalmente el territorio, ¿no? Porque una de las cosas que estaba diciendo ahora Manolo, que más me ha gustado, es un poco la responsabilidad con el entorno que él estaba planteando a raíz de su pieza de A Coruña, ¿no? Que es algo que me parece muy importante de plantearse, sobre todo en un artista como Manolo, cuyas piezas permanecen. En mi caso, que las piezas están igual eventualmente, pero luego desaparecen, quizás no te planteas tanto esa responsabilidad, pero en las cosas que finalmente tienen un impacto y una duración, sí que esa responsabilidad con el entorno me parece clave. Realmente no sé
no sé quizás responder a esta pregunta tan compleja de dónde va a ir a parar todo esto, cómo va a repercutir en el arte, en las dinámicas artísticas y en las formas artísticas. Supongo que es algo que iremos viendo e iremos analizando. Tú individualmente te sientes distinta, ves, decir, intuyes cambios, ¿no? La túa forma incluso de traballar, de... Sí, a ver, el cambio fundamental ha sido de estar siempre continuamente viajando y pensando en nuevos proyectos, nuevos, y haciendo muchas cosas en el estudio, muchas veces sin parar, a de repente tener un periodo ya que, bueno, que ya llevamos casi un año en esto de pausa, ¿no? Porque todos los proyectos que yo tenía, y como imagino que le habrá pasado a muchos artistas, están siendo casi en un proceso infinito de que se van posponiendo, ¿no? Antes nombrabas a la Fundación Cerezales, uno de los proyectos que tenía que haber inaugurado el verano pasado era la Fundación Cerezales y bueno, se han ido poniendo sucesivas fechas, ahora mismo no tiene fecha, porque bueno, Castilla y León ahora mismo bueno, está como el resto también en una situación muy complicada. Y bueno, eso te obliga un poco a parar y pensar y hacer una reflexión quizás más profunda de qué es lo que quieres hacer y cómo lo estás haciendo y plantearte cuestiones quizás un poco más menos fáciles de responder, por lo menos a corto plazo. E ti, David, como ves o futuro? Estaba pensando, a verdade, que non sei por onde meterme na pregunta, porque eu son unha persoa hiperoptimista. Pero... E realmente, bueno, como veo o futuro a nivel contexto, pois non podo ser optimista, non? Non podo falar a nivel persoal, porque eu en estes momentos, por exemplo, si teño varios proxectos grandes en marcha e realmente si podo decir que proxectos moi bons nunca me costou tanto sacalos adiante, cambios de datas, problemas de todo tipo, é dicir, a logística se multiplicou por 15, por exemplo, neste proxecto estamos falando antes de Madrid, que Manolo é un dos artistas, pero son moitos máis e son varias exposicións, está a Casa Encendida, está o Centro Conde Duque, está Mediala Prado, realmente a dificultade de traballo, a pesar de ter a complicidade total dos directores das institucións, nunca me tiña pasado igual, non? E penso que moita parte da pandemia, pero moita parte tamén, decir, por un lado temos este problema, non? Que é un problema global, non? Evidentemente non é un problema só do contexto cultural ni da arte, non? Pero onde a cultura se ve moi afectada, está claro. Por outro lado, eu penso que temos un problema cada vez máis grande administrativo, non? É dicir, calquera cousa que teña que ver con algo público, as trabas para poder facer algo, para poderse manexar dentro dos centros públicos son a burocracia é algo descomunal e para mí se está convertindo en un problema insalvable contra o coñecemento, non? En certo modo. E por outro lado o contexto económico, non? Que é un contexto económico que xa non viña bollante e que realmente pois agora se vai a poñer peor. E a esos tres problemas eu sumaría outro, non? O problema de que o mundo da arte ten unha maneira de traballar que é prácticamente a mesma que nos anos 80. É dicir, estamos no ano 2020, a nivel artista sigue habendo unha galería que cobra un porcentaxe, que traballa o artista, que expone unha galería e eu penso que non podemos quedarnos aí. É dicir, sobre todo nun momento pues, que o coleccionismo se está facendo... Claro que hai coleccionismos máis novo, ¿no? Pero realmente se está facendo bello o gran coleccionismo e os coleccionistas novos, bueno, pues hai algúns fortes, pero hai moito menos que hai anos, ¿no? Penso que esa relación da que falaba antes, é dicir, penso que a nivel artístico, a nivel os procesos artísticos e os procesos creativos
teñen que estar moito máis en contacto con outras disciplinas e co mundo da empresa, buscar tamén outros tipos de mecenazgo, fora un pouco do que son institucións públicas, o mellor, penso que non ten tanta importancia como antes expoñer nun museo determinado, o mellor nun sitio máis pequeno, pero estratégicamente que este ben funcionando, te pode dar moita máis visibilidade, moita máis credibilidade, porque o mellor pois un museo, imagínate, está pois cunha xerencia política enorme e tal, e o mellor non ten esa conexión que pode ter co contexto. É dicir, eu penso que todo que isto é como unha cousa máis de un tipo de contexto, de traballo ao contexto que temos que cambiar. Non penso que hai que os artistas teñen que reinventarse, os comisarios, os críticos temos que reinventarnos, o contexto temos que reinventarnos, e eso non quere decir romper con todo o anterior. Por suposto, digo, continuando as partes boas que ten o que tiñamos traballado, pero está claro que tal e como está traballando o contexto do mundo da arte en xeral, e isto para mí non é un problema galego en particular, pois ou polo menos, se sigue así, o pastel cada vez é máis pequeniño, non? Dá para menos, non? Entón, eu non sei a maneira, eu, por exemplo, nós dentro da Fundación DIDA que estamos procurando outros modos de achegamento dos artistas incluso en termos industriais, por suposto, é un proceso lento, pero penso que temos que buscar outros modos de acción, porque realmente o contexto máis ortodoxo do mundo da arte, pois penso que cada vez se vai a limitar máis, e bueno, nós temos ademais a dificultade de que realmente antes tiñamos moitas institucións que compraban, estaba Caixa Galicia, estaba Caixa Nova, estaba o Macuf, estaba o CEGAC con máis orzamento, eso nos daba forza fora. Entón, pois, a dirección de Arco quería que houbera máis galerías galegas en Arco, había máis atención aos artistas galegos porque había unha serie de coleccións galegas entre os propios galeristas tal. Bueno, penso que estamos nun momento de precariedade que nos obriga a eso, nos obriga a reinventarnos, a unirnos moito máis, a criticar moito menos, a traballar moito máis en rede. E penso que sí, que isto é unha cousa máis para un punto de inflexión na maneira de traballar no contexto que penso que vai llegar. E como digo, non estou falando dunha maneira xeral, se falo contextual, pois claro, hai artistas que se está indo ben. A min personalmente pois teño moitas exposicións este ano, pero eu sei que non é un caso non é o caso máis habitual, non? O máis habitual é que é o que está dicindo Irene, tamén me retrasaron moitísimos proxectos, non? O que pasa é que, bueno, de feito do ano anterior, que moitos están facendo este ano, non? Pero o que falaba Irene, é dicir que realmente a maior parte de artistas están nunha situación de que antes tiñan prácticamente un proxecto tras outro, é dicir, ese caso, a día de hoxe, o 90% dos artistas, polo menos das xeracións que eu coñezo máis, que poden estar entre os 35 e 50 anos, ese é o caso, non? E realmente, bueno, non pode ser o optimista que me gustaría, pero eu penso que sempre hai saída, non? Hai unha frase que leín hai moitos anos nun artigo de Miguel Fernández Cid que decía, al fondo sempre hai sitio. Realmente me pareceu unha das que decía que era o que decían os camareros en Madrid. Realmente foi unha das frases máis afortunadas que para min, eu penso que sempre hai sitio, non? Pero, claro, como unha cafetería en Madrid cando estaban cheas, claro, agora non, que entras perfectamente, pero tes que ir dando codazos, e ao final, ao fondo, ten razón o camareiro que sempre hai un sitio, non? É verdade que cada vez ese sitio máis pequeno é cada vez máis complicado para un artista sair. Hai que ver, Rosario, ti e eu que vivimos moito tempo, un pouco os anos 90, coñecimos personalmente a prácticamente toda a xeración dos saídos da Facultade de Belas Artes, ti compraches moita obra para Caixa Galicia destes artistas,
podíamos decir o mellor 15, 20 nomes, ¿no? de corrido incluso agora de que saíran en 4 xeracións, en 4 promocións de arte, e podemos decir, agora sería incapaz calquera de decir que artistas están tendo visibilidade que teñan de 35 anos para baixo en Galicia, que teñan visibilidade, que teñan galería, por exemplo, en contextos como Madrid, en contextos como... realmente son moi poucos, ¿no? Son francotiradores, basicamente, que moi traballadores, con moito talento, e que ademais tiveron sorte de ser en certo modo apoiados, ¿no? Eu penso que é un momento crítico e que temos que traballar os que estamos no contexto para eso, para que haxa máis unións, un pouco máis tirar para adiante, crear cousas, crear as nosas propias infraestructuras. A Fundación Didac, por exemplo, nace así, ¿no? É dicir, por que non podemos ser os propios profesionais os que teñamos unha institución que non quera ser alternativa, senón que sexa unha alternativa ao alternativo? É dicir, bueno, pois, por que non, ¿no? Porque unha fundación só pode montar un banqueiro ou un político, ¿no? É dicir, eu penso que temos, en certo modo, que empoderarnos como sector, como en estes momentos empoderouse o traballo das mulleres no mundo da arte, pois exactamente o mesmo, non? É dicir, hai que facer unha especie de revolución respetuosa, pero temos que facer mostrar, pois, por exemplo, é verdade que a arte xa non está na axenda política, non? Nos anos, a finais dos anos 90 ou principios do 2000, inaugurar un museo era algo fantástico, non? O inaugurar algo de arte moitas veces é como decir, ui, que eso é gasto, non? E eu vexo moito de traballo en arte, en deseño, o que en deseño parece que unha inversión, en arte significa un gasto, non? En políticos, en empresarios, tal. Bueno, temos que facer un rebranding e facer cambiar esa opinión á sociedade en xeral, e en certo modo pois traballar para lograr outra maneira de empatizar con outros contextos, ¿no? E penso que o conseguiremos, eu sigo sendo optimista, pero hai moito traballo que facer. Sí, esperemos que sí. Eu penso tamén que temos que traballar máis nas interrelacións, ¿no? É dicir, ser menos quizá individualistas, ¿no? Eso pode ser unha das vías, é dicir, a todos os niveis, a todos os niveis. E Manolo, ti como artista aí nese espacio tan maravilloso da túa fundación, desde onde traballas, como pasaches todo isto e como ves o futuro? O futuro é mañán, non sei cando é, pero todas as noites intenta soñar e ter aí soños que che axuden a continuar, porque hai que ter moita fe no que un quere aportar un pouco na historia do arte para sentirse un pouco a gusto. E crear. E crear é difícil, pero a nosa mente sempre está aí esporroñando que a ver se sale algo para deixarnos satisfeitos. Estes momentos son dificilísimos para os artistas, porque, como ben decía David e Irene, eu tiña exposición en Alemania, tiña cantidad de proxectos, tamén se quedaron aí no tempo. Despois, o tema do arte está totalmente desmotivado, en donde antes o arte vestía, era unha imagen que todas as institucións, todo o que fora, aportaban porque eran modernos e querían estar aí apoiando polo arte. Agora é ao revés, agora o arte como que é un gasto inútil que non viste, incluso gastar en arte como que que lle van a berrar porque hai outras cousas máis necesarias, non? E creo que eso está moi mal, porque se non enriquecemos o noso hábito cultural, pois quedámonos no pasado. Tampouco a imagen cada vez vai a peor, que é o que está pasando. Hai outro consumo que son redes sociales, que é por donde algo se pode ir facendo para anunciarse un mesmos artistas, porque agora as galerías tampouco non son os momentos que eran antes. Cambiou todo. Eu, sin embargo, o que fixen aí antes e agora, pois facer o traballo todos os días,
que non tes recursos económicos, pero polo menos que tes ilusión de facer cousas. Ojalá tuéramos recursos económicos para facer aí grandes museos ou parques escultóricos, para que a xente disfrutara deles, e ao aire libre, e iso é digamos que é o máis barato que hai, porque realmente ten pouco mantenimiento, está para a xente rica, está para a xente pobres, e tamén o que nos dá identidade nos trae un turismo de calidad. E, pois, ese non é o máis caro. Pero, sin embargo, non se fai. E de sitio temos, porque temos a nosa Galicia ten aí uns espacios fantásticos para intervenir neles, como Irene fala, que sabemos aí destes grandes sitios que hai, e darlle un pouco de actualidade contemporánea, pero sin molestar o paisaje, todo o contrario, axudando a potenciarlo. Eu dexo non quero falar porque xa aburro. Pero, sin embargo, podo falar do tempo que estuve aí fui un afortunado no tema este da cuarentena, porque como non tiña, tuve que parar todo o sistema de expoñer, pois o que cando foi da crisis tamén o que me pasou foi na fundación, realmente como teño tempo libre, dedico yo, paso ali de maravilla, pois arreglando espacios novos, e iso engancha un montón, porque estás en contacto coa naturaleza e tamén estás facendo non deixa de ser unha obra de arte a nivel paisajismo e a nivel de integración coa escultura e con todo isto. Digamos que estou moi ocupado sempre con estas cousas. Eu paso moi ben. E hai un futuro? Pois eu sei. Boto de menos os rapaces pequenos cando viñan ali, as excursións, porque realmente pararon as excursións, parou o turismo internacional, que viña xente de Alemania, viña xente de outros lados, todo eso cero, que incluso tamén eran recursos un pouco para axudar a fundación. E, bueno, pois, o futuro hai que ter moita fe e seguir luchando e ir adaptándose ao novo que vai vindo, pero, sin embargo, sin recursos, que iso é o difícil, porque os gastos son os mesmos, tens que pagar luz, tens que pagar unhas cousas. Unha amiga miña de Cambados que está en Londres, nos 3 meses que estuveron de cuarentena, que era autónoma ali, e pagaron 20.000 euros para que pudera pagar o taller, para que pudera facerlle frente aos gastos. Nós, como autónomos ou como tal, non recibimos nin un puto peso, nin unha compra de obra. Por iso que con moitos artistas. Tampouco non temos un país que aposte un pouco tamén polo arte. Digamos que agora como que non viste, hai outras cousas. E iso eu creo que había que retomalo, pero con un pouco dignamente, non tanta atrapallada, pero cousas moi puntuales que axuden que este país siga mantendo unha cultura viva e que demostrarla, que ten artistas para iso. E iso é o futuro. Sí, bueno, primeiro tamén temos aí un problema sanitario terrible que, bueno, eso é o primordial, non? Sin duda, sí, sin duda. Isto foi o que cambiou o mundo. O siglo XXI cambiou así. Efectivamente. Bueno, non sei se queredes comentar alguna cousa que nos quedou aí no tinteiro, Irene ou David, queredes comentar algo máis, algo que nos quedara, ou algunha reflexión que nos quedara, imagino que moitas cousas, pero... Non, eu basicamente me fastidia quedarme así con unha reflexión como triste, ¿no? Porque eu penso que precisamente temos que pasar a opción, ¿no? Eu penso que comenzamos falando de paisaxe, comenzamos falando de Seoane, podíamos recuperar unha frase del que temos, non sei se a obriga ou a oportunidade de enriquecer ao mundo con nosa diferenza. É un pouco, por exemplo, o que estamos facendo agora con Manolo en Madrid, ¿no? É dicir, levando esa diferencia galega ali. O traballo de Irene penso que ten moito de empatía con todo o territorio, da igual onde este, é dicir, sexa a paisaxe
dos Alpes, ou seja, a paisaxe galega. Eu penso que eu querríame quedar con esa mensaxe máis de estamos falando de empatía coa natureza, temos que facer tamén, ter moita máis empatía co contexto, coa sociedade, e penso que tamén estes puntos de inflexión poden traer moitas cousas positivas. Por suposto, é devastadora as cousas negativas que non digo a quen lle teña afectado a saúde, non? Ou a parte económica dunha maneira grave, pero penso que hai moitas cousas que nos poden axudar a replantear a nosa maneira de traballar, a replantear a nosa maneira, os nosos obxectivos, non? É dicir, o que decía Irene antes tamén, decir que é realmente importante e que non, non? É dicir, a veces eu que teño un ritmo moitas veces de facer proxectos pois moi alto, pois o mellor o sentido de facer proxectos máis grandes que podan realmente ter un valor para o contexto moito máis grande e o mellor non facer tantos proxectos en tal. É verdade que temos un contexto frágil e a veces o que hai que buscar a vida para poder facelo, no? Pero penso que isto tamén pode ter cousas positivas, no? E a mí me gustaría quedar con eso, e unha das cousas positivas é esa nova conciencia que penso que está en todos os ciudadanos de que se non cuidamos a natureza, se non cuidamos o planeta, tamén chegan as pandemias, tamén chegan moitos problemas ao redor. Penso que todos os incrédulos sobre o cambio climático, sobre todo este tipo de cousas, pois, penso que as cousas se demostra que temos que cuidar absolutamente todo, non? E dentro do mundo da arte temos que cuidar o noso contexto moito máis, non? E aí somos todos, por suposto, e eu me meto no saco dos que o mellor non temos cuidado o contexto en determinados momentos como deberíamos, non? Por exemplo, o meu compromiso co contexto galego, coa Fundación Didá, que sobre todo despois de estar na Fundación Seoane, eu tenho moita conciencia un pouco dos pensamentos de Seoane. É dicir, non é que non coñecera a Seoane nin admirar a Seoane antes, pero realmente tiven conciencia de que o meu camiño mellor tiña que ser outro do que levara, en certo modo, para deixar determinados pozos a nivel contexto que poderan valer para moitas oportunidades, non? En certo modo, de artistas, para poder expoñer, para poder avanzar, porque, como digo, cada vez hai menos espazos onde os artistas podan mostrar o seu traballo, onde podan facer unha individual en condicións, onde podan ter un libro, onde podan relacionarse co contexto profesional de arte que, en certo modo, abandonou determinadas institucións. Entón, eu creo que podemos ser positivos e simplemente traballar esa empatía que estamos buscando con a natureza con esta conversa, pois tamén tela co propio contexto da arte e o contexto da arte co resto de sociedade, porque eu penso que o contexto da arte foi tamén durante moitos anos moi altivo con respecto a sociedade en xeral, en certo modo tamén pagou unha factura ou está a pagar esa desconexión coa sociedade, non? Nos últimos anos. Estou totalmente de acordo contigo, David. Bueno, pois, se non temos moito máis que decir ou que comentar, creo que a túa aportación é un buen final, David. Nada, moitas grazas e, bueno, temos que despedirnos a través deste abrazo virtual. Esperemos que en un futuro próximo podamos vernos físicamente e poder seguir charlando destes temas. A verdade que foi interesantísimo todas as vosas aportacións e moitas grazas por acudir aquí a esta invitación do Consello da Cultura Galega. Gracias a todos. Gracias a vos. Gracias.